persoas así ao noso lado. Estamos moi ledos e moi ledas de estar aquí todos e todas xuntos na inauguración desta maravillosa, estupenda exposición fotográfica sobre as familias acolledoras. Que, con seu amor, a súa aplicación, brindan un fogar temporal cheo de agarimo, de seguridade, cos nenos, nenas e adolescentes que o precisan neste momento